O Programa Europeo Empatix, no que participa a Xunta de Galicia a través da Axencia do Coñecemento en Saúde, ten como obxectivo prioritario o uso das novas tecnoloxías para mellorar a atención aos pacientes crónicos. Doenzas como a EPOC, a diabetes e a insuficiencia cardíaca son o punto de partida para achegar novos mecanismos de seguimento e control para milleiros de pacientes crónicos que existen en Galicia. O programa está en marcha co obxectivo de obter resultados concretos no ano 2019. O obxecto do programa é que se están buscando solucións tecnolóxicas que axuden a pacientes crónicos a seguir a empoderarse, a tomar decisións sobre a súa enfermedade e tamén a seguir a adherencia ao seu tratamento, é dicir, a seguir as pautas tanto farmacolóxicas como de estilos de vida saludable. En Galicia xa se teñen levado a cabo algunhas experiencias interesantes a hora de realizar seguimentos aos pacientes mediante novas tecnoloxías. Entre elas destaca un programa no que se deron tablets e pulsómetros a pacientes que sufrían EPOC, co obxectivo de realizar un seguimento da súa enfermidade cando abandonaba un hospital. A experiencia tivo un resultado bastante sorprendente. Unha cousa que vimos é que é un tema moi implantable, que é plausible facelo, e logo, pois, a tenor dos resultados finales que obtuvimos, pois podemos decir que foi unha experiencia sumamente positiva. Parece, conseguimos ver reducción de ingresos hospitalarios, reducción de visitas a urxencias, en xeral, pois, indicadores de asistencia sanitaria óptimos. O programa Empatix centrarase inicialmente en pacientes que sufran diabetes, EPOC e insuficiencia cardíaca, pero o obxectivo final é que todas as persoas que sufran algunha doenza crónica poidan ver mellorada a súa calidade de vida, ao conseguirse un seguimento máis sinxelo da súa enfermidade. Como nai dunha nena diabética, Pilar Caamaño coñece ben as dificultades que sufre un paciente deste tipo. Por ejemplo, cuando mi hija está en el colegio y se tiene que hacer controles de glucemia para que yo sepa cómo está en cada momento, si hubiese algún tipo de mecanismo que me permitiera saber en tiempo real los niveles de glucemia de mi hija, a mí me facilitaría un montón la vida. Porque a veces si está alta y en el cole no actúan, yo tardo tiempo en saberlo e en actuar. O desenvolvemento deste innovador proxecto europeo durante os vindeiros anos pode mellorar a calidade de vida dos pacientes crónicos.